Esta semana en Parroquias de Galicia nos desplazaremos ata a zona de Lugo e máis concretamente ata os concellos de Viveiro e Cervo. Ali contemplaremos a beleza da paisaxe e pasearemos polas belas praias de Pina e Dourada Area. Estaremos ademais no Mirador de San Roque contemplando a grandeza desta zona rica en auga e en natureza. Estaremos con don Román e don Suso, párrocos de Cervo e Covas. Coñeceremos as súas parroquias e asistiremos a unha festividade moi especial, a de San Andrés. Grazas aos veciños destes povos coñeceremos as lendas e historias que rodean a esta fermosa zona. O municipio de Viveiro está situado ao noroeste da Península Ibérica, ao norte de Galicia e da provincia de Lugo e á beira do mar Cantábrico. Este municipio situado na costa cantábrica galega é a capital turística do litoral de Lugo chamada A Mariña. O municipio de Viveiro está formado por 3 núcleos urbanos: Viveiro, principal poboación e centro histórico; Covas, zona turística e residencial grazas á praia; e Celeiro, un dos principais portos pesqueiros do norte peninsular. Dende o miradoiro de San Roque, admírase boa parte deste territorio de Gándaras e da ría de Viveiro, con mar, árbores e montañas, como principais protagonistas dunhas vistas que invitan a perderse na inmensidade e a beleza da natureza. O percorrido por este concello mariñeiro convídanos a descubrir un legado patrimonial intenso, porque, como vila mariñeira, Viveiro conta con fermosas praias de fina e dourada area que fan gozar a todos os visitantes. Precisamente no centro deste belo pobo, moi preto do mar, nos atopamos coa igrexa de San Xoán de Covas. Este templo foi construído en 1829 en sustitución de outro que se encontraba antes na zona do Barqueiro. Esta igrexa non conta cun estilo definido, aínda que a súa beleza queda plasmada a cada pegada e en cada rincón deste templo galego. Don Román, párroco ameno, dicharachero, xeneroso, preocupado polos demais e cunha gran vocación, é un dos nosos protagonistas de hoxe. Precisamente don Román é o sacerdote encargado desta parroquia de San Xoán de Covas dende fai 3 anos. A Virxe dos Remedios é a encargada de velar polos fegreses e veciños deste belo pobo mariñeiro. Cháome Xosé Román Escourido Basanta, son sacerdote da diócesis de Mondoñedo Ferrol. Estamos aquí en Viveiro, unha das parroquias, unha da zona da nosa diócesis. Viveiro ten un arciprestado que está composto por varios concellos daqui da zona da Mariña, o concello de Xove, concello de Cervo, que podemos ver hacia esa zona, concello de Ourol, de Vicedo e o mismo Viveiro. En este arciprestado estamos colaborando e traballando na pastoral 15 sacerdotes. Intentamos levar un traballo, unhas actividades en equipo dentro do que podemos. A maioría das parroquias son parroquias pequenas, con maioría de persoas maiores, pero precisamente podemos ver aquí Viveiro e logo Covas, que son unhas parroquias de influencia de xente máis xoven. Temos un consello arciprestal con seglares e con sacerdotes de toda a zona que intentamos facer varias actividades en equipo. Entre elas, por exemplo, o encontro con noivos antes de casarse, temos a Escola de Teoloxía, Escola de Agentes de Pastoral, tamén aquí en Viveiro. Este é un poquinho a presentación, o principio, e agora vamos a recorrer un pouco algunhas destas parroquias e vemos tamén un abanico das actividades que realizamos. Don Román recorda a perfección o día que chegou como párroco de Covas. Dende a súa chegada cambiaron moitas cousas. Nestes 3 anos, este párroco que vive por e para os fegreses organizou a parroquia e promoveu centos de iniciativas que están conseguindo unha gran participación por parte de veciños e fegreses. Bueno, son anos de organización, evidentemente, máis ben de reflexión e ver como están as cousas, entonces de iniciativa, sobre todo de iniciar camiños, isto é importante. O mellor destes 3 anos ao fronte da parroquia de Covas
e a acollida dos veciños. Don Román está encantado co recibimento que lle fixeron dende o primeiro momento. Para este sacerdote que vive a vocación dunha maneira exemplar, co base os veciños deste pobo son xa a súa casa e a súa familia. O mellor, pois, sempre a xente que te acolle. A acollida é moi importante, porque se non te acollen, pois, a acollida, a xente que te entende os teus plantexamentos, porque a veces están acostumbrados a outras costumbres, non? Entonces, eu creo que iso é moi importante, non? Moi preto de Viveiro atopamos o concello de Cervo. O municipio, formado por 6 parroquias, está bañado polo mar Cantábrico. Neste concello destaca o seu porto pesqueiro, onde nos séculos XIV e XV construíanse carabelas. Aquí combínase o sabor mariñeiro co cor verde da paisaxe natural do interior de Galicia. Os paseos empedrados deste concello bordean os seus areais, dándolles a esta vila mariñeira un aire tradicional mesturado ao mesmo tempo con modernidade. É precisamente neste belo concello mariñeiro onde queremos que coñezan a don Suso, o párroco encargado de varias das parroquias da zona pastoral de Cervo. Ola, boas, son Suso e teño a bendición de ser cura destas parroquias da Unidade Pastoral de Cervo, que comprende todas as parroquias deste concello, do concello de Cervo, que é Santa María de Lieiro, San Xulián de Castelo, Santa María de Cervo, Santiago de Sargadelos, onde está a famosa cerámica, San Román de Vilastrofe e Santa María de Rúa. E levo aquí 5 anos e agora me acaban de renovar por outros 5 anos máis o obispo, co cual, pois, para min foi renovarme, pois, a bendición de poder vivir o meu ministerio aquí nestas parroquias. Don Suso chegou como párroco desta zona fai 5 anos. Cura amable, sovial, entregado e querido por todos os fegreses, vive volcado na igrexa e nas actividades pastorais. Sempre que pode, organiza encontros, excursións, viaxes ou actividades nas que aproveita para unir e transmitir a palabra de Deus entre os veciños e fegreses da zona. Don Suso, gran defensor da amizade e amigo dos seus amigos, ten dentro do seu grupo de amigos e compañeiros a don Román. Ambos comparten grandes momentos de amizade, pero tamén horas de traballo. Ambos os dous traballan en equipo xunto a máis compañeiros para poder sacar as labores pastorais do arciprestazgo adiante e complementarse nas distintas tarefas. Esta é ademais unha maneira perfecta para pasar tempo cos compañeiros. Bueno, pois eu creo que nos complementamos, porque ademais somos diferentes, pero bon é, pois eso, respetar e saber que temos unha mesma meta en común. Sobre todo, bueno, pois traballamos en equipo no sentido de complementarnos nas nosas diversas actividades e de forma especial no arciprestado. Nosotros intentamos que realmente sea un momento non solamente para traballar, sino tamén para encontrarnos, porque é importante as relacións humanas, a comunión entre nosotros, é importante tamén a formación entre nós ali, é importante o rezar xuntos. Entón, o arciprestazgo ten unha serie de actividades como pezas fundamentales da nosa vida como curas, non? A JMJ, celebrada en Madrid no mes de agosto, foi un punto de partida ideal a este traballo en equipo. Estas xornadas mundiais da xuventude lles ensinaron aínda máis, se cabe, a traballar en equipo e a saber compaxinar o bo facer de uns e outros. Sí, eu creo que unha das actividades que nos axudou a descubrir esta dimensión de comunión na Iglesia Arciprestal foi a Jornada Mundial de Xuventude, porque había un punto de comunión, un punto de interés que a nivel de toda a diócesis era unha opción nese ano na programación, que era o tema dos xóvenes, e realmente ao redor do que foi toda a movida da Jornada Mundial de Juventud, pois movéronse todas as comunidades religiosas que hai no arciprestazgo, todos os curas participaron apoiándonos, sustituíndonos os que participamos na Jornada Mundial, pero sempre asistindo a todas as actividades que había da Jornada Mundial de Xuventude aquí na noso arciprestazgo. Deu-nos, pois, o punto de dicir, mirade, hai cousas que nos unen e que podemos facer e traballar xuntos. Pois para nosotros foi todo un soplo de esperanza, non? Ver que tantos rapaces novos puderan participar e con alegría, sin deixar de ser rapaces, participar, pois verse ali no medio de Madrid tantos rapaces novos de todo o mundo, e que había un idioma común que era o idioma do Evangelio, que a veces eso pois parece que é unha cousa anticuada, que non ten razón de ser, e sin embargo non é certo, non? Un momento de esperanza, sempre dicimos
o que dicías ti fai un momento, que os xoves non se podía facer nada, que pasan, entón eu creo que ali descubreuse que non. É certo que a veces pois con eles hai que vivir unha actitud de paciencia, de espera. A veces nosotros, por lo menos eu, parecenos que ten que ser todo ver os frutos xa no momento, e bueno, eso veces non, porque son edades distintas, son temperamentos distintos, son situacións distintas, e a veces, pois, bueno, hai que ir pouco a pouco, pero desde logo o feito de que a nosa diocese estuve ali presente con ese grupo de xóvenes é moi importante, porque foi un reto, evidentemente, non só para a diocese, senón para o socioprestado. Don Suso e Don Román se coñecen dende fai anos, a pesar da diferenza de idade e de que son moi diferentes entre eles, son a vez moi compatibles, saben traballar en equipo e ademais o fan ben. É unha persona servicial, é unha persona que sempre está disponible, aínda que esteña a tope de cousas, pois sempre está disponible. Evidentemente que somos distintos, moi distintos, pero bueno, pero eso tamén é importante, non? Eu creo que a confianza é o que máis temos que ter entre nosotros no mundo de hoxe. Se non hai confianza e se non hai pois esa base de saber que hai outra persona que pode compartir con elas os mesmos proxectos, pois entonces non hai nada. Pola vida non se pode ir aisladamente cada un tirando tiros pola súa conta, creo que non. Bueno, ainda que non estuvera adiante, si é de xusticia decir que unha persona, primeiro que é unha persona profundamente crente, que está ao servicio do Evangelio, e dentro de estar ao servicio do Evangelio, pois está ao servicio de todo o que desde o Evangelio pois se solicita pois na parroquia, no arciprestazgo, como compañeiro. Entonces é unha persona que tamén nos anima e tamén invita á comunión. O día 7 de decembro celebrouse a festividade de San Andrés. Fegreses e veciños se reuniron para orar a este santo e asistir á misa celebrada por Don Suso na pequena capela de San Andrés situada na parroquia de Santa María de Lieiro. San Andrés é o encargado de velar polos fegreses desta parroquia. Esta bela capela, completamente restaurada a día de hoxe, foi construída en 1641 por Andrés Varela, o sacerdote encargado desta zona naquel momento. Estamos na capilla de San Andrés, aquí na parroquia de Santa María de Lieiro, aquí situados en San Ciprián, vedes que ten así como varios santos, bueno, que aparecen, vívense todos aquí nesta parroquia. Esta capela foi fundada como para peregrinos pobres, como hospital de peregrinos pobres, e máis para conseguir dote para rapazas que non podían chegar a conseguir un dote digno para poder casarse ben, non? A capela garda ademais unha pequena táboa de cando se creou este templo. A tumba do sacerdote que o puso en marcha e varias imaxes completan esta pequena capela que cada 7 de decembro reúne a centos de veciños que celebran emocionados o día de San Andrés. Unha procesión e unha xuntanza de todos os veciños co párroco culminan este día de San Andrés. Dentro das actividades organizadas por Don Suso, destaca esta comida na que todos os asistentes gozan deste día de San Andrés mentres comparten momentos de risas e diversión, na que non faltaron as carcajadas e os cánticos entoados na gran maioría das veces polo párroco, seguidos sempre dos fegreses que non dubidaron en ningún momento en poñer a esta comida unha nota musical. Como el sol se refleja en la mar, resplandece en tu alma la cruz, cual se aleja el ocaso de oriente, de la popa lejana te ves, no te empañe del mundo el ambiente, ni las plantas que huellan tus pies, navegando de noche altas horas. Unha das actividades que puso en marcha Don Suso nas súas parroquias foi a celebración da palabra por parte dos fegreses. Esta iniciativa callou pouco a pouco moi ben entre os veciños desta parroquia. María José, unha das mulleres encargadas desta tarefa,
asegura que, aínda que dun principio a idea lle daba certo medo, agora recoñece estar encantada con este labor. Vimos, bueno, tanto yo como las otras personas que están, claro, que eran realmente necesario y bueno, nos implicamos en eso. Él nos ayudó mucho, también el obispo pues nos dio mucho ánimo, lo sentimos ahí muy cercano, que nos apoyaba, y eso nos sirvió mucho porque al principio fue duro. La gente pues llegaba y sabía que iba a haber celebración de la palabra y se iba. Entonces eso, claro, te frustra un poco, pero después poco a poco, a fuerza de irlo explicando, de ellos también vieron la necesidad, pues llegaron a... O sea, hoy están contentos, incluso a veces nos dicen «Ay, es mejor que vengáis que no que nos quedemos sin celebración». Veciños como Pilar están encantados coa labor deste párroco que puso en marcha centos de iniciativas como son a venda de produtos de comercio xusto para promover a igualdade. Ai, superactivo, nos pone aquí un movimiento de todo tipo. O sea, a mí, o sea, personalmente, para mí es muy buena persona, nos ayuda mucho y no sé, que pone en marcha muchas cosas. Entonces, eso es bueno pues para toda la unidad pastoral, nos une mucho. A vocación chegou á vida destes sacerdotes dunha maneira moi parecida. Ambos eran xa maiores cando descubriron que o camiño do sacerdocio era o que querían seguir na vida. Don Suso é agora un home cheo, repleto de felicidade, que vive por e para a Igrexa. Pouco a pouco e grazas a unhas xornadas de convivencia, este sacerdote que vive a día de hoxe a súa vocación dunha maneira admirable foi descubrindo o camiño de Deus. Confírmome con 23 anos porque despois da comunión e hasta casi os 19 anos, pois non vivo un pouco de espaldas a todo o tema da fe, e en un campamento juvenil en Silos, en Santo Domingo de Silos, onde empezo a descubrir pois toda a dimensión e a profundidade de ser cristiano, non? Pois dun estilo xoven e vivo e tal. Realmente o cristiano, cando descubre que hai alguén máis, e alguén que é Cristo, e descubre que hai alguén que entrega a súa vida por ti, que te anima a vivir con un estilo de vida que vale a pena, que te planifica, que cambia os teus valores e ves que son valores cos que non tens que competir con naide, cos que podes vivir felizmente, pois resulta que realmente ese encontro con alguén que é Cristo o que te fai cambiar e dices, bueno, pois eu quero seguir vivindo con Cristo na miña vida. A súa meta foi ser cristiá. A decisión de converterse en sacerdote a foi madurando pouco a pouco. A miña principal vocación foi a de cristiano. Despois, unha forma de vivir o cristianismo, que foi o sacerdocio, que para min é fundamental, e de feito, bueno, pues cambio moitas cousas na miña vida, pero o principal é descubrir que Cristo vale a pena e que vale a pena compartir a vida para sempre con Él. Don Román, pola contra, atopou a chamada vocacional cando tiña 25 anos. O seu foi un proceso que chegou pouco a pouco. Cando era máis xoven, xa estudara no seminario menor. A pesar disto, el mesmo non se imaginaba que volvería a entrar no seminario para converterse en sacerdote. Traballei, tuve unha vida normal, e despois, pois aos 25 anos, outra vez descubrín a chamada de Deus. Entón foi cando xa me plantei a vida, e foi cando ingresei xa no seminario de Santiago. Xa despois de darlle voltas, de ir ao servicio militar, todas as cousas que antes se facían, non se fan. E entonces, pois, claro, foi un replanteamento, un redescubrir de novo, e, bueno, e aquí estamos. A chamada chegou á súa vida con contagotas, pouco a pouco. Non é unha chamada así dun día, nin de dos, nin de tres, non sempre dicimos iso porque é importante dicilo. É unha chamada que vas descubrindo, que vas buscando outros camiños da vida, daste conta que a mellor que camiño non é este, é dicir, é un proceso, é un repensar, é un falar con moitas persoas, con sacerdotes, e dicir, é ir replanteando. Esta nova pillou por sorpresa a familiares e amigos destes dous sacerdotes. Aínda así foi no caso de Don Suso no que máis se sorprenderon. Pero foi un pouco, creo que no meu caso foron un pouquiño todos, non? Porque claro, aos 27 anos, pois un xa ten toda a vida encauzada e de repente replantexar eso, cando, pues, gracias a Dios, pues, como digo eu, non me faltaba nada, tiña pues, o
o que eu creía que era máis necesario nese momento, pois un traballo para toda a vida, incluso pudera empezar a estudiar a distancia na universidade, porque antes non pudéramos e tal. Eu era un rapaz normal e disfrutaba moito da vida e gracias a Dios ainda sigo disfrutando, pero sorprendeu moito, dicen, pero que che pasou? Que tal, non? O sea, como parece como que ten que haber algo raro para que un decida como se escaparse da vida, cando realmente pues, ser sacerdote non é escaparse, sino meterse un poquinho máis en profundidade, pues, desde que Cristo nos plantese. De que eu ve como algo que ao mellor xa viña vendo, e outras persoas, pues, de sorpresa, evidentemente, non? Porque estás nunha situación onde estás no teu traballo, na pandilla cos amigos, pues, salindo por aí, evidentemente. Entonces, claro, hai xente que o sorprende, pero claro, iso é unha cuestión de que depende que persoas en que situacións, non? Os anos do seminario foron para estes dos párrocos os mellores da súa vida. Os anos do seminario para min foron moi bons. Foi en Santiago, eu estuve no seminario de Santiago daquela, os alumnos de Diocese de Mondoñedo, os seminaristas, mellor dito, estábamos integrados no Seminario Maior de Santiago. Estábamos con compañeros de varias dióceses de Galicia, había diocesanos de Vigo, de Tui Vigo, de Lugo, de Santiago, evidentemente. Así íamos con religiosos, religiosas, é dicir, foi un ano dunha experiencia moi rica e que, de verdad, eu pasei moi ben no seminario con todo o que significaba. A pesar disto, tamén houbo algún que outro momento duro. Bueno, para mí foi volver outra vez a estudiar, porque eran moitos anos xa sin estudiar, e, pois, ao mellor, a convivencia e o estar en Santiago, que estar en Santiago tamén é algo que valorar moitísimo, e vale a pena. Para don Suso foron, a pesar da felicidade, anos tamén moi duros. O que a nivel académico, o latín o grego para mí fíxome costa arriba, ou tamén un pouquiño a filosofía, non? Pero, bueno, ben, foi un pouco ese tempo de Belén, ese tempo de ocultamento, onde un vai madurando a fe, vai facendo o proceso de discernimento. Unha das cousas boas que recibimos desde o Seminario Maior, entre outras moitas, pois foi tamén abrirnos unha iglesia española, non? Onde participábamos en moitos encontros no Brao a nivel nacional, pois íbamos descubrindo como era a iglesia en España, que se vivía en outras dióceses e tal, e por iso que tamén nos enriqueceu frente a unha formación que nos encerraba para ser solamente de un curiña, de un pueblo, de un lugar concreto, pois é unha formación como máis universal, non? A fe é para eles un don inquebrantable, todo na vida, algo maravilloso que é necesario e que hai que coidar e mimar para que non se estropee. Evidentemente que é un don que ven de Dios, que non é algo que nosotros, eu sempre digo, que nosotros inventemos ou nosotros conseguimos por nosa propia capacidade. Ven dado de Deus. Despois esa fe, pois, evidentemente, hai que cuidala, hai que vivila, e leva consigo, pois, evidentemente, unhas actitudes, un proceso, unha vivencia, e sen eso, pois, non vamos adiante. Creo que a fe témola todos, non creo, digo afirmativamente que a fe témola todos, é un don de Dios, por lo tanto Dios a dá a todos. O que pasa é que despois depende de que tú como a vives, como a cuidas, como realmente che vale para alimentar a tua vida e para darlle sentido a toda a tua existencia, non? Nos anos que levan como párrocos, ambos viviron centos e centos de momentos. Tanto é así que quedarse só con un é prácticamente imposible. É que para mí son tantísimos, son moitos. É que realmente é tan rica a vida sacerdotal que eu, non sei, desde o momento da ordenación, desde os momentos en que a veces, pois eso, cando tes que deixar a mí, no momento que me costou, cando tuve que partir da anterior unidade pastoral, onde estuve desempeñando a miña misión ali nas Pontes, pois a mí foi un momento duro, que primeiro o asumí simplemente intelectualmente e tal, non? Pero foi pero non o pasara todavía polo corazón. De feito, pasei un ano, o primeiro ano que estuve aquí, pasei no mal sin saberlo, porque eu me negaba a sentir pois, todo o que significa o cambio, non? A pesar da felicidade que dá transmitir a palabra de Deus e ser membro dunha familia grande e maravillosa como é a Igrexa, os sacerdotes viven tamén momentos duros, situacións nas que o único que queda é a oración e a fe. Algúna morte de xente xoven,
ou de xente con unha enfermedade larguísima, xente boa, que había dado todo, que era xente, eu creo que entre comillas, xente santa, e que pasaron unha enfermedade, unha morte tremenda, e tú moitas veces cando estás ali, vas ali, non sabes que dicir. Son momentos que, en fin, empezas a plantear, pois, moitas cousas, e, bueno, esos son momentos para mí moi duros, A min, acompañar as familias en esos momentos, pois é algo que non sabes que facer. Cando se viven situacións límites, difíciles, duras e en moitos casos inexplicables, a fe e a oración son o principal cobiso, o amparo, o lugar perfecto a onde acudir, aos brazos dun pai que xamais abandona a un fillo. Realmente descubres ese Deus que nunca te abandona, ¿no? E nos momentos de cruz, nos momentos máis duros, ves que non sabes moi ben como, pero bueno, aí está o gran misterio do Deus que non abandona e, como decía San Pablo, ben sei eu de que me fiei, pois que sempre ves aí unha resposta, unha porta aberta, non? E entón, sabes, en eses momentos eu creo que sabes que Deus está contigo, o sea, que non é unha cousa humana, nin unha cousa de voluntarismo personal, sino unha cousa de fiarse, deixarse guiar polo que Deus nos vai propoñendo, e Él vai abrindo sempre portas. Cando un lle pide unha misión ou lle pide algo, pois vai abrindo portas e sempre vai dando solucións e tal, solo que seamos fiel a Él, que iso a veces é difícil. Son tan felices como sacerdotes que estes dous párrocos non dubidan ni por un segundo a invitar a todos os xóvenes a que coñezan o camiño do sacerdocio de cerca, que o descubran e, sobre todo, que se senten a chamada non teñan medo. Invitaría a todos os xóvenes que cando menos se o plantearan, se Deus os chama, que non teñan medo. E que, bueno, aparte de moitas historias que se oyen, que se ven, realmente simplemente en relación e intimidade con Él descubres igual se Dios o chama ou non, e se o chama, Deus nunca defrauda. A igrexa de Santa María de Cervo foi construída en 1759 sobre outra anterior, conservando da antiga a capela do brazo dereito do cruceiro de principios do século XVI, fabricada con mampostería de granito e cuberta con lousa. Consta de 3 naves separadas por arcos de medio punto. Ose accédese ao templo a través dunha porta lateral. A igrexa conta cun retablo neoclásico e laterais barroco e renacentista que garda unha gran beleza. O templo conta cunha pila bautismal do século XV que conta con motivos xacobeos. Don Suso e don Ramón, dous párrocos, dúas xeracións distintas, dúas maneiras intensas e moi parecidas de vivir a fe, dous pais para os fegreses, dous sacerdotes que viven por e para a igrexa, dúas boas persoas que descubriron a fe no momento oportuno, cando menos o esperaban, pero que souberon ante todo aproveitar o momento para seguir a Deus para sempre.